Acompáñanos Brais Peiteado, que é o presidente da Sociedade de Caza Santa María de Barazón de Santiso. Boas noites, Brais. Boas noites. Bueno, pois hoxe un evento máis alá do cinexético aquí en Melide. Sí, a verdade, bueno, para min a mellor parte da caza, que é ao final xuntarse, contar unhas historias e pasalo ben en grupo. E sobre todo ver a resposta da xente, máis de 600 personas aquí no pabellón de Melide, cando ao lado tamén aí está a festa do queixo. Sí, a verdade non pensáramos neso, coincideu a verdade, pero, bueno, bastantes contentos coa asistencia, a verdade é que sí. Cando a xente responde, como de outro, dá gusto facer as cousas, non? Sí, a verdade sí, sempre anima, bueno, a poder facer algo máis. Acompáñanos por Melide Ramón Torrado. Boas noites, Ramón. Boas noites. Bueno, hoxe xornada gastronómica organizada pola Sociedade de Caza de Melide e a de Santiso. Un placer ver o pabellón ateigado de xente. Tal cual, tal cual. Aí van xente. Non contábamos con tanta, a verdad que dá gusto así. Un día festivo e alegre. A caza é moito máis co lance do monte, non? Ni máis ni menos, trátase de pasalo ben entre todos e confraternizar un pouco, tanto co tecor colindante como co resto, pois que se queiran apuntar. Aquí, polo que se ve, así a ollo, hai cazadores, pero hai moitos non cazadores que van a compartir xornada con nós, con lo cual, é dicir, pouco a pouco vamos facendo piña. Casi diría que está fiti-fiti, mitad-mitad. Bueno, pois, terra de Melide, terra de cazadores, e hoxe cena da Sociedade de Caza de Melide e da Sociedade de Caza de Santiso. Acompáñanos Antonio Méndez. Boas noites, Antonio. Boas noites e gracias por vir outra vez a cubrir estes eventos cinegéticos. Unha vez máis, a caza é moito máis, con feito cinegético, con lance, mellor dito. A caza é economía, é conservación, é rural, é xente, é economía, esa se ve que a caza sigue movendo en todo momento unha cantidad de diñeiro impresionante e moita xente. Falando de xente, o primeiro que sorprende ao entrar pola porta do pabellón de Melide é máis de 600 comensales para esta cena organizada por dúas sociedades de caza. Sí, claro, a Melide sempre foi un sitio, un referente no tema da caza. Xa no ano 70 tiñan un eslogan Troita e Perdiz. Melide tiña casi 20 casas onde se servía habitualmente caza, perdiz, coellos e lebre, e despois no tempo da pesca, sobre todo as troitas. Entonces, pues, bueno, é un referente. Sendo un referente non queda máis que acompañar aos compañeiros e aos veciños cazadores na noite de hoxe, non, Toño? Claro, bueno, eles sempre nos apoyaron tamén, eles sempre partícipes tamén de toda a grande infraestructura que se chegou a montar en Melide polo tema dos campeonatos a nivel nacional e internacional, e, bueno, é unha maneira tamén de agradecer sempre ao pobo de Melide esta gratitude que sempre ten con todo o ambiente cinegético e ca xente que formamos parte del. Olvidouse antes, a caza tamén é gastronomía. Falando de gastronomía, falando de Melide, hai que falar do pulpo e hoxe esperamos degustar ese excelente pulpo de Melide, non, Toño? Sí, claro, bueno, Melide é un referente, eu sempre digo, a caza sempre vai apoiada na gastronomía, non? No tema da hotelería, restauración, doces. Melide é terra doce, Melide sempre foi un referente no tema tanto no Camiño de Santiago polo pulpo como polas comidas. E, bueno, hoxe vamos a degustar tamén o plato estrela do pobo, do noso pobo, o pulpo. Pois moitísimas gracias e, sobre todo, bo proveito, Toño. Moitas gracias a vos por cubrir estes eventos. Bueno, pois por terras de Melide, terra de cazadores, terra de xornada gastronómica e tamén todo hai que dicilo, terra da Conselleira de Medio Ambiente. Boas noites, Ángeles. Moi boas noites. Me imagino que como na casa hoxe. Sí, efectivamente, sempre un placer estar na casa e aquí, bueno, pois todo é unha gran familia e sobre todo hai que salientar que se alguén é familiar, pois son os cazadores. Falando de familiar, dá gusto entrar no pabellón de Melide e ver máis de 600 personas congregadas, digamos, con algo relacionado ca actividade cinexética. Pois sí, a ver, son estes momentos de placidez onde están todos os veciños xuntos, moitos deles comparten afición e se non son parellas de quen comparten esa afición e hai que manter vivo
pois o interior, non? O interior galego, e unha maneira de facelo é a través dun eido deportivo como pode ser a caza. Os cazadores, unha vez máis, mostrando esa unión, esa cordialidade, ese compañerismo, que ao final son os ámbitos que se deberían levar en toda a actividade na vida. É así, por un lado sabedes que sodes necesarios, necesitámosvos no territorio, máis que lle pese algúns, non? Que teñen o non por sistema, pero ben é certo que se non fose polos cazadores, bueno, pues que sería de nós, non? Aí o temos, por exemplo, con a problemática que temos co xabarín, recurrimos a vos, pero non só iso, sino que sodes os que os protectores tamén dos nosos montes, os que nos trasladades a información do que acontece nos lugares, os que instades a que as zonas sexan produtivas, bueno, pois é xa como ancestral, non? Falando de ancestral e de que, digamos, é algo palpable, visible, por que crees que sigue tendo, entre comillas, tan mala imaxe social a actividade cinexética, Ángeles? Bueno, pois eu non creo que teña mala imaxe. É certo que, bueno, pois hai persoas que son anticaza e eu digo que a caza é un valor no territorio. É un valor no territorio porque son necesarios os cazadores e a partir de aí vos necesitades un respeto como necesita o resto da sociedade. E despois, cando hai problemas, é certo que sempre chamamos a portas, a unhas mesmas portas. En este caso, bueno, pois a xente no eido rural, cando ten desperfectos, cando hai accidentes, cando os seus cultivos non van para diante, sempre nos din que fagamos algo. E ao final, o xeito de facelo, bueno, pois é estar o voso carón. Pero non só iso, sino que é o verdadeiro deporte onde tedes uns cursos que impartides ante a xente e despois hai unha parte da natureza que necesitamos xestionar e aí, bueno, pois estades vos. Falando da parte da natureza, como vai o mandato na Consellería de Medio Ambiente, conselleira? Bueno, pois imos ben, non? Levamos un ano, é unha consellería moi amplia, sabédelo, levamos a parte medioambiental, levamos a parte de patrimonio natural, caza, pesca, eido residuos, en realidade que somos o gran xerme, non? O cuidado do medio ambiente engloba moitísimas cousas, penso que Alfonso Rueda pois tivo un gran acerto porque na mesma consellería tamén meteu Augas de Galicia e ao final, bueno, pois gracias a vos como sociedade, penso que estamos facendo unha boa labor en contacto directo sempre coas persoas porque todo o que legislemos ou todo o que fagamos ha de partir da sociedade en sí, dos galegos e das galegas. Falando desa sociedade, das últimas entrevistas, parece que mellorou algo o sistema, sobre todo do lobo en Galicia. Estamos aí ás portas de volver a ser considerado unha especie que se poida xestionar, se así é necesario. Bueno, pois eso foi o que ocorreu no Senado. A verdade é que a min chamoume moitísimo a atención que o BNG votara en contra cando o PNV votou a favor de nós, da nosa proposta, que o que pretendemos como Xunta de Galicia, como Partido Popular, é poder xestionar en aquelas zonas donde hai ataques reiterados. Pois temos o PNV a favor, Junts a favor, Esquerra e Bildu paradóxicamente abstéñense e o BNG vota en contra. Bueno, algo inaudito, non? Ese BNG que di que quere cuidar o rural, pero despois rapidamente quita a súa máscara e defende outras cousas ben distintas, dependendo de se está en Galicia ou se está en Madrid. Pero aínda teñen unha oportunidade moi importante. Esta semana no Congreso Galicia estará ali representada e eu agardo que pois o lobo, igual que piden todos os países que conforman a Unión Europea, excepto España e Irlanda, pois ao final non forme parte do LESPRE porque non está en peligro de extinción. Bueno, pois vamos xa a non molestala máis porque hoxe é un día de gastronomía e falando de gastronomía sí que temos que pedirlle á conselleira a opinión do pulpo de Melide.
Bueno, pois que eu son conselleira de todo Galicia, pero resido en Melide. Residindo en Melide, eu teño que dicir que o mellor pulpo de Melide. O igual que hai moi bo pulpo en Melide, os mellores postres, aí está a Silleda competindo, pero os melindres, os de Melide, un queixo fantástico, ricos, amendoados, a carne. Bueno, vamos a ver, isto é o interior de Galicia, este é o rural galego e o que aquí hai podemos exportalo tamén ao resto de Galicia. Pois moitísimas gracias, conselleira, e sobre todo, bo proveito. Moitísimas gracias e disfrutemos dunha xornada festiva. Gracias. De calor. Acompáñanos José Pérez, alcalde do Concello de Melide. Boas noites, José. Hola, boas noites. A verdade que dá gusto ver un pabellón así ateigado de xente, aínda que sea para comer. Bueno, en Galicia estamos moi afeitos e non iba a ser Melide menos que as festas gastronómicas funcionan moito mellor que outras. Melide, vamos a ver, é o centro de Galicia. Teño que destacar, evidentemente, o camiño francés, que converse nesta vila, converse co camiño primitivo. Por lo tanto, o camiño, os dous camiños son unha importante arteria desde o punto de vista económico. Terra de Melide forma na Santiso, Toques, Sobrado e Melide, non? Melide é a cabeceira de comarca, pero efectivamente si está vinculado ao Camiño de Santiago. Cando temos, por exemplo, 2000 camas, algo significa. Antes era moi estacional, os peregrinos eran unha cuestión estacional e agora é, pois, realmente desde maio a outubro, pois é un continuo discurrir. Hai moitas cousas polas que vir a Melide. Habrá xente que ven por cuestións de tipo sentimental, outros virán pois para pasar un fin de semana divertido e efectivamente aquí hai moitos sitios onde comer e onde quedarse a dormir tranquilamente. E despois temos unha zona de ocio para o que lle gusten as capas, que tamén hai. Pois moitísimas gracias e vamos a empezar a degustar un dos referentes de Melide, que é o pulpo. Moitísimas gracias, boas noites e sobre todo, bo proveito, señor alcalde. Por moitas gracias pola entrevista e, bueno, que seña unha xornada magnífica e que a Orquesta Trébol de un magnífico repertorio de unha magnífica actuación. Mariño, un home da orquesta galega, non, Sito? Bueno, sí, levo moitos anos metido nas orquestas e nas festas de Galicia, que son moi importantes, creo. Como evolucionou a verbena e as festas galegas nos últimos anos, ou desde os teus inicios, Sito? Bueno, evolucionaron moito porque a música realmente, os músicos cada vez están máis preparados, as orquestas cada vez levan mellor espectáculo e, bueno, como Galicia, eu penso que ninguna parte de España existe un sitio tan importante para as festas e para as orquestas.
Falando de festas e de orquestas, digamos, que orquestas tutela Sito Mariño en estes momentos? Bueno, son o propietario de Compostela, de Trébol, de Trovadores, de Israel, pero bueno, le hemos metido neste mundo, pois, moitos anos, é dicir, tamén como intermediario de grupos musicais de todos de Galicia que hai por aí. Como se iniciou Sito en este mundo? Eso xa é unha historia moi larga, Bueno, pois sempre me gustou a música, e por eso empecé a estudiar música, a meterme no gremio, a tocar algún instrumento, a cantar, botei moitos anos cantando nas orquestas de Galicia, en varias, non? E depois, bueno, pois fixen grabacións de algúns discos que teño por aí no mercado, e bueno, cando un lle gusta unha cousa, pois... Bueno, pois, Sito, cántanos algo do teu paso doble galego. Pero bueno, así sin música ni nada, nin orquesta, como comprometedes a un... eu vou cantar solamente un trocillo pequeno, Pero a ver se vos gusta, se non vos gusta rectificámoslo, vale? Cántame un paso doble galego, cos tairiños do noso país, eses aires da miña terriña, da que lonxe xa non sei. Unha gran festa, Asociación dos Cazadores Melliz Santiso, que máis queres? Adiante fun un día coa equipaxe da miña voz e do meu cantar na miña lingua, cantelle sempre os que da terra tiveron que emigrar.